É vostede dos que senten un pouco de reparo cando lle sobra moita comida nun restaurante e quere pedila para levar para a casa? A ver, se é unha comida que me gusta e paguei por ela e sobra moito, pois, a ver, de feito, eu xa teño visto restaurantes onde teñen como envases destes de papel albal. Entón, teño levado algunha cousa, sí. Non che dá vergonza, non? Porque a veces no. É en plan, ui, non, que vergonza marchar ca comida para casa. Non, a verdade que non, non son tan finos. Supermercados xa que donen comida para os máis desfavorecidos, porque creo que hai restaurantes, ou digo, supermercados que atiran. O meu é xusto, porque é unha cousa que pagaches que en realidad é túa. E ás veces dábanos moita vergonza que o mellor querías pedila para levarlle pos casa, e dices, ai, que vergonza, tal, pois chispas. Arreglaron o asunto. Pero xa hai tempo que hai moito sitio que os fan, Xa hai moito tempo, o pasa que por lei tamén me parece moito. Pareceme boa idea, igual o que a queira levar, se a paga, pois é moi normal que a leve. E sobre todo cando che pon moita comida e despois na comes, é unha pena que haxe xente pasando mal e que e outros que a tiren. Pois iso de levarse as sobras, con vostede, vai estar a orde do día, porque a Xunta vai tramitar unha lei de residuos que obriga os restaurantes a darlle eses restos para vostede. Pero pedir si o piden, pero eso como lei non me gusta. Como norma que, pois, que o cliente o pida e se sobra que o leve, sí. Aquí xa están pedindo, Eu xa non podo estar sen esos famosos tappers, porque... Sí, ainda que nada máis sea un trociño de tortilla, un trociño de nada, levano. Xo estaba levando. Polo xeral, nos solemos ofrecerle a xente que, sobre todo cando lle sobra bastante cantidade no plato, que si queren que lle poñamos a comida para levar. No, na maioría das veces dinos que no, pero algunha xente sí que nos pide que lle poñamos para levar. De feito, xa temos recipientes especiales para que poidan levar a comida para casa. Non lle dá, non teñen reparos en poder levar a comida, que sí que moitas veces na levan porque non van para casa, sobre todo a veces os turistas que para hotel me suelen dicir moitas veces que non poden levar a comida para hotel ou a xente que mellor polas noites vai cear, pois tampouco vai salir por aí ca comida cargando con ela. No? Veremos a ver se funciona a cousa, porque efectivamente tamén hai quen non quere sair co tupper do restaurante. Esta normativa quere minimizar os desperdicios alimentarios.